me equivoco. Bueno, bos días a todos. Vou por falar de algo que todos coñecemos, que son as abuelas. Todos sabemos como son, vamos. Eu creo que podería ser unha raza aparte as abuelas, porque teñen forma de falar propia, costumbres propias, estilo de vestir que maiormente ven sendo luto, peinado propio tamén, porque a maioría das abuelas van ca permanente. Vamos, as abuelas crean outro mundo, porque ti tes unhas cuantas abuelas todas xuntas do revés e dis, pero cal é a miña abuela? Bueno, por lo menos a mí pasa, pero a mellor é un problema meu. Bueno, pois ben, hoxe vou falar de miña abuela, que é a que mellor conozco, pero quero vos contar aquí un detallín. Outro día estábamos na casa de Sonia, un aplauso para Sonia, hombre, que está aí aguantando do podcast esta. É guapa, rapaz, é guapa. Bueno, pois aparte de guapa, Sonia ten un projetito aí, que tamén só ela se lle ocurre. Que lle foi dicir Sonia a súa abuela? Sonia a súa abuela foi dicir, sabes que, abuela? Ana non cree en Dios. Resposta de súa abuela, é logo, como non vai creer en Dios? Hai que creer en Dios, miña meniña. Pois sí, a min a abuela de Sonia caime ben, pero é que hai veces que ten así unhas arrancadas que acojona. Resposta miña, sí que creo en Dios, era broma. Deixamos a muller tranquila e contenta xa por resto do día. Pois sí. Bueno, pois deixando o tema religioso, que eso, que as abuelas vedes que ten moita relación, pero, deixámolo. Vou por falar do que me pasou este ano polo meu cumpleaños, con respecto a miña abuela tamén. Pois sí. Estabas acercando o día do meu cumpleaños, a miña abuela preguntoume que iba a querer. Eu dixenlle, con que veñas comer con nós, porque miña abuela non vive comigo. Que a verdade eu quería dicir que quería cartos, porque a miña abuela nunca acerta por regalo, pero é que a miña nai me deixa, porque como di ela, a cabalo, regalado. Mas non se lle mira nada, coño, que regalado e punto. Pois eso. E chega o día do cumpleaños e chega a miña abuela. Non te casas, Lore? Bueno, agarra aí xa, vos. Chega o día e chega a miña abuela. E supe que chegaba porque a miña abuela non timbra. No, ela peta. Que para algo está o puño aquel tan bonito que lle hai que dar uso. Pois sí. Chega a miña abuela e vexo ali na porta cunha bolsa de Zara. Digo eu, Zara? Coño, é que me compraría esta. Bueno, algo que non me sirve ou que non me gusta, pero bueno, cambio. Bueno, pois cando estaban todos, fomos para a mesa, fomos comer. Sí. A miña abuela fixo unha demostración das súas habilidades. Que fixo? Poñer a perna encima da mesa para enseñar a súa pupa, porque así lle chama ela, pupa. Porque menudo susto que nos dio a vieja el outro día. E vamos, miña nai, ela, eu, dando un paseo. E nesto, mamá, eu e a abuela, e miramos para atrás. Estaba a miña abuela na cuneta, partindo o cu. Sí, que ainda non sabemos hoxe o que lle fixo gracia, cual lle facían cosquillas as ervas, ou vai que ti saber. Pero ali estaba ela, e menuda ferida que se fixo, que tuvo 15 días aí cun hematoma que ni la hostia. Por si, e ali estaba ela. Pero que deixou a todos flipaos, que a súa flexibilidade para poñer a perna encima da mesa, eso hai o que dicir. Por si. Despois desto, xa cando acabamos de comer, era o postre, sorprendeunos con outra das súas características habilidades. Explico-vos. Había dúas tartas. Unha tarta, dúas tartas. Que as chollas estas de partir e repartir, xa nos entendemos. Pois vai unha mosca e pousase nunha cholla desas. Como se chamarán as chollas? É igual. Todos nos entendemos. Pois vai unha mosca e pousase na cholla esa. Que fai miña abuela? Colle outra cholla e taca ali no medio da mesa con todos os invitados e matamos casi desa maneira. É que non hai, Gracias, Olaya. Opa. Pois sí. O mellor de todo é que ainda non empezáramos cas tartas. Pero bueno. Pois sí, despois de coller outras chollas desas, que malditas chollas que non lle sei o nome, comer tarta e todo iso, chega o momento de abrir os regalos, porque na miña casa é costumbre abrilos ao café. E sí, deixei, sin querer, os regalos de miña abuela para o final. Pásame a bolsa de Zara e collo un paquete, que era enorme e blandiño. Digo eu, ben, vamos a abrir. Empezo a desempaquetar e ao que empezo a ver o contido, aprecio un osito, outro osito, así hasta que había unha plaja de ositos na tela aquela. Saco para fora, que era un pijama. Un pijama que debía ser a talla XXXL. Pero bueno, como dixo miña abuela, ai non, que este é pas medras. Pois cando medra, pollo. Pero traía patucos e todo, que non pensedes que é un pijama calquera. E dime, que tes outro paquete? Colle ali o paquete,
Era máis pequeno, pero tamén era blandiño. Que a min isto de que fora blandiño xa me estaba empezando a cojonar. Perdón. Empezo a rir, e nesto veixo unha tela azul. Tiro, sigo tirando. Tiro, e sale, saleu. Que era, señores? Unhas bragas. Sí, pero unhas bragas non, uns bragoncios. Que ali coñan 4 anos mínimo. Colloas e poñoas así. Abuela, non crees que son algo grandes? Ai, non sei. Pero é que, contestación de miña abuela. Non, mujer. Tú, es que si non ves bien como quedan. Pones por riba os pantalóns. E ali me vedes a min diante de toda a familia e cos pantalóns e as bragas por riba. Estilo Superman. Por si, miña abuela debeu-me ver pinta de Superman, porque a semana siguiente trouxome a capa. Capa. Que me enterei yo. Por si. E diredes vos, tanta ladrada está a tua abuela. Que va, home, esto da capa ten unha explicación. Non pensedes que é para xogar a Superman, nin ás pelis, nin nada así. No, mellor é para poñer mentres estudies. Sí. Porque si, non te collo frío. E fixolle unha a miña tía, de Coira, fixolle outra a súa irmán. Bueno, esto das capas, ten coidado, porque isto vai se poñer de moda. Digo, bueno, eu en serio que miña abuela pono de moda pobran, se fai falta. Por si. Eu, hai veces que me río, pero hai outras que non me fai nin puta gracia. Non. Porque outro día, o sábado, dixolle miña abuela a miña nai: "E logo, se salgo eu cas rapazas e xa as vigilo." Que? Bueno, diredes vos, a ver, que es tonta, estaba cantado que o dicía de broma. Estaba cantado os coñóns, porque había un pouco salir a xilríos na tele. Sí, que calle suba adrenalina ás abuelas, ou polo menos á miña. Tuve que bailar ali unhas piezas na cociña, porque senón a muller enforruñábaseme. E cando estábamos bailando suelto, porque normalmente bailamos agarrado, pero cánsase o brazo, quítalo por riba e bailamos suelto. E mentre bailábamos suelto, díxome: "E logo, se salgo con vos e botamos unhas bailas, quinta lle bailo bien ou que?" Imaginadevos a miña abuela bailando tal que así. Aplausos, por favor. Bailando tal que así, en Tatú, por ejemplo, por puñaba. Pois sí, que non me facía gracia, vamos, pero quedouse todo no susto. Bueno, e dito isto, rematamos. E se queredes o teléfono de miña abuela para que vos faja unha capa,